deu isto a líneas de apoio para seguir axudando os sectores tamén máis damnificados por as conductor turístico que vai haber. Tamén imos seguir axudando a comercialización, os novos xeitos de comercialización. Por lo tanto, este Plan Catedrais de Galicia 2021-2027 final unha folla de ruta que, ademais, se vai facer en canto á súa planificación e, despois, por suposto, a súa execución cos titulares destes bens, que a práctica totalidade a Iglesia e, ademais, a través das dióceses, dos cabildos catedralicios, que coñecen perfectamente os seus monumentos e que nos axudarán, como xa fixeron coa Catedral de Santiago, a executar este plan. Son 38 millóns de euros, que, a parte da Catedral de Santiago, inclúe intervención nas basílicas de Lugo, na de Mondoñedo, Ourense, Tui, na antiga Catedral de San Martiño de Foz e nas concatedrais de San Xiao de Ferrol e Santa María de Vigo. Bueno, en definitiva, as grandes conxuntos religiosos catedralicios que temos en Galicia quedan amparados por este plan, digo, ten unha vixencia 2021-2027, e 38 millóns de euros que, por suposto, poderán ser obxecto de engádegas de máis cantidades e, por lo tanto, máis inversións, como pasou, lles recordaba, coa proxecto inicial de restauración da Catedral, que no ano 2015 tivo un pulo e un aumento importante, pois agardamos que poida ser así tamén con este plan e, polo tanto, que as actuacións, que ademais serán reorientables en un plan longo, se poidan levar a cabo todas as previstas e algunhas a maiores en función dos recursos.